Bueno, estamos aquí a pé da fonte de San Cibrán. Este é o camiño, empeza aí abaixo, para subir por aquí arriba, hasta ali hasta o monte, que é cando normalmente a xente iba para cumplir os rituais ao redor do santo, cando para cubrir o tema do mal de ollo. Pois este é o camiño, que normalmente, porque eu recordo cando era pequeno, que unha vez unha veciña ali puxoselle mal a vaca e dixeron hai que levar a máquina a vaca a San Cibrán, e que hai que levar a vaca a San Cibrán. Eu por non deixarme solo na casa, levaronme comigo. Eu iba adiante, pero a vaca non quería subir, hasta que chegamos arriba. Pouco a pouco foron levando, hasta que chegamos, Coa mí empezaron ali a darlle voltas, eu non sei o que era, que facían. Eu sei que rezaban, algo facían aquelas mulleres, entre elas era a miña nai, e a veciña, claro. E empezaron ali a darlle voltas alrededor de tal, e nesto que a vaca cada vez andaba mellor, e cada vez a vaca sin problema ningún. E coa mesma acabaron de facer o ritual, e a vaca xa veu sola para a casa. E iso quedoume grabado, eu non podo dicir a edad que tiña, pero eu sei que era moi pequeno. Pero sei que foi. A vaca non daba leite, e a partir daqueles días a vaca empezou a dar leite sin problema ningún. Que eu recorde, de pequeno, recordo subir moitos animais por aquí arriba. Subir xente a facerlle o mal de ollo. Ora non tanto. Non sei que subo arriba a menudo a dar unha volta pola capilla, e sei que hai varios rituais que deixan sempre diante da porta da capilla, que hai xente que un velas ou algo, deixan algo sempre. A xente dicían que era o tema do mal de ollo. Estamos aquí na capela de San Cibrán, que se venera no lunes de Pascua. É un santo que se venera porque foi un santo bruxo, e converteuse, e este santo entonces o que fai é quitar o mal de ollo, vale para moitas cousas, porque calquer cousa que se lle pida, a verdad, que é un santo que eu podo dar fe de que funciona todo o que se lle pida, porque é un bo santo, a verdad que sí, como todo, supoño. Pero, bueno, el en concreto era para eso. El foi un santo que antiguamente el se dedicaba á bruxería, converteuse, entonces, pois, o que fai é combater o que el realmente facía. Sí, o día de San Cibrán, pois, eso, poñemos a Andia fora, poñen a Andia fora cun santo que é unha réplica do que temos aquí, que é de pedra, porque este santo que temos aquí, que ven aquí, é de pedra. Poñemos un de madeira fora, con a Andia, e a xente pasa o mesmo que fai ao redor da iglesia, faino por debaixo da Andia. O resultado é o mesmo, a función é a mesma que van dando a volta ao redor da capela. As voltas danse para facer o que é o que se pida, que o favor do santo consíguese, desta maneira, dando as voltas. Se algunha persona non pudese, porque a persona é unha persona maior e só pode dar unha volta ou sin dar as 9 voltas, sempre ten que ser impar, nunca pode ser par. Entón, daría unha volta, 3 voltas, as que poidera, pero par nunca. Pode vir calquer día do ano, que se necesite vir polo que sexa, polo que estea un mal, e vexa que non é cousa médica, que pode ser outra cousa, non costa nada vir e facelo, porque o nós xa o temos, podese vir a buscar outra solución. Eu, a verdad, a min doume resultado, e sigo facendo. Como a mí moita xente, porque eu cuido aquí a capilla, e vexo sempre velas na porta, postas. É raro a semana que non hai xa velas, a xente sigue tendo a tradición e a fe no santo, que teño chegado aquí, a xente estar dando voltas alrededor da capela calquer día do ano, pero, bueno, a tradición del, os días do festexo del, é o luz de Pascua. O mesmo luz de Pascua, o cura, cando facemos aquí a misa, traemos uns ramos que están feitos con loureiro, romeo, ruda, malvarrosa, oliva. Todas esas ramas, todas esas ervas teñen o seu poder. Porque vamos supoñer o que é o loureiro é o triunfo, a ruda, o romeo, é para a limpieza. Nos extraémolo, bendecímolo, o cura bendíceo, levámolo para casa, poñémolo onde nos queiramos. Eu normalmente sempre se suele poñer detrás da porta porque protexe para que non entre un mal dentro das casas.
Si temos algún aire de algún becho, que os bechos teñen unha pezoña, un líquido que se defenden eles con el cando se ven atacados, e o soltan, esas ervas queimadas e a fumar o que a zona con esas ervas é buenísimo, porque suelen curar, é moi raro que non cure. Moi ben, vamos, para iso funciona moi ben. E iso faise aquí, bendices aquí o lunes de Pascua.